Como acercarte, ¿ves? Anai de Bodaño, da Coruña, nos contan un pouco a súa historia como neofalante, como foi ese cambio Eu nací na Coruña, miña nai é de Bodaño das Cruces, meu pai é dunha aldea de Prades, está na provincia da Coruña, eles eran galegos falantes habituais, pero como moita xente da súa xeración decidiron cando foron vivir de traballar á cidade, falarles as fillas, neste caso, en castelán. E entón, pois, con meus pais falándome en castelán, e un contexto na escola e na cidade e demais que tamén era en castelán, pois eu, como pasei todo o mundo, como deime, pois imos falar en castelán, non? Falaba en galego cos meus avós, e con quen me falaba en galego, que non era moita xente, e pouco máis. E pouco a pouco foi me dando rabia realmente iso, non? Incluso xestos ou actitudes que vi ás veces para xente que falaba en galego, que dábame rabia, que fose a primeira xeración da miña familia que deixaba a lingua, que falara a miña familia durante milenios, ou que fose. Entón, empecé así aos pouquinhos, estaba pouco, empecé falando en galego con meus pais, e despois con algunha outra xente do meu contorno, realmente o cambio grande, porque era moi cobarde, foi cando marchei da Coruña para Santiago, ou estudar a Santiago, a carreira, despois ali xa había máis xente que falaba galego, pero sobre todo non había xente que coñecese de antes, entón non tiña que explicarlles por que falaba en galego. Isto era porque hablas en galego, non? Entón se tiña que explicar na Coruña, ali non tiña que explicarle a ninguén, entón sentía moito máis cómoda, e fun practicando pouco a pouco, porque ao principio, pois claro, tens que coller fluidez, que non ves, pero fui acollendo e agora, mira, por fuera de toda a vida. Bueno, así un pouco a túa, como se dice, experiencia co galego e traballo, non sei, un programa con menos. Eu teño moita sorte, son unha privilexiada, porque non hai moitos xornalistas en Galicia que poidan traballar en galego, hai que queiran. E eu traballei prácticamente sempre para Radio Galego, para Televisión de Galicia, incluso cando estive fora, estaban unhas prácticas que fixen en El Progreso, sobre todo o tempo tamén traballei en galego, e iso é algo complicado para unha xornalista aquí, e tamén outros traballos, porque non é a primeira vez que sabemos de alguén que traballa nun hotel a quen lle din que non se pode dirigir en galego a clientela, ou nun establecemento de palería, ou noutros lugares. E para mí, claro, máis a lingua é a miña principal ferramenta de traballo, máis aínda que unha cámara, máis aínda que un micrófono. O primeiro é comunicar na lingua, así que a min o galego dame de comer, eu vivo do galego.